Danzas orientais, yoga, artes marciais e outras actividades converteron a área central nun espazo de ocio nesta fin de semana. O centro comercial comezou con forza esta nova tempada cun programa de actividades do máis variado. Moi boas noites, neste tempo das noticias faremos hoxe un resumo do acontecido na fin de semana, pero tamén neste luns desde outubro, titulares, e comezamos. O Sergas ten ata outubro do 2012 para solicitar licenza para a construcción dun novo centro de saúde en Conxo. O Executivo local aprobou hoxe en Xunta de Goberno unha proposta para definir os prazos que debe cumprir a Administración Autonómica neste proxecto. O voceiro do BNG, Rubén Cela, encabezou o reparto do material informativo que a Formación Nacionalista levou a cabo o sábado na Praza de Abastos. Con esta acción dende o Bloque pretenden posicionarse de cara ás eleccións xerais do 20 de novembro. O Goberno local pronunciouse hoxe sobre as novatadas e as consecuencias que unha destas accións tivo hai uns días, deixando a tres mozos feridos e con graves lesións oculares. Dende o Concello condenan este tipo de tradicións universitarias e aseguran que se vixilará a súa celebración nas rúas da cidade. A verdade é que é lamentable a situación. Esperamos que, como xa dixeron dende os colexios responsables, que asuman un pouco máis control sobre este tipo de cousas, incluso que se poidan prohibirse, se é posible, para evitar que posibles accidentes un futuro, non? Esta mañá, a Xunta de Goberno local decidiu definir os prazos aos que debe adaptarse o Sergas para a construcción dun novo centro de saúde en Conxo. Deste xeito, o Executivo Municipal aprobou que o Servizo Galego de Saúde deberá solicitar a licenza de inicio de obras como data límite en outubro do 2012. Do contrario, os terreos volverán a mans do Concello. Si a 14 de octubre de 2012 esa licencia non se solicita, lo que se quedaría es anulada e sin efecto la cesión desa parcela. Nesta sesión da Xunta de Goberno tamén se deu o visto bo a unha partida de 70.000 euros que irán destinados ás bolsas de comedor escolar para este curso. Dende a entrada en vigor da nova ordenanza de actividades que axiliza a apertura de establecementos no mes de marzo, son a vintena de cidadáns utilizaron esta vía rápida para abrir o seu negocio. Por iso, dende o Concello queren recordar que esta nova ordenanza facilita os trámites e permite abrir determinados establecementos con só presentar unha declaración responsable ou unha comunicación previa. Deste xeito, só as actividades máis complexas requerirán da solicitude da tradicional licenza de actividade. La tradicional licencia de actividades que estaba funcionando hasta que entró en vigor esta ordenanza queda reducida solamente a los casos de protección del medio ambiente, del patrimonio histórico, artístico y a la seguridad, o que afecta a la seguridad o a la salud pública o impliquen el uso privativo o de ocupación de bienes de dominio público. Pues suelen ser actividades recreativas o aquellas que impliquen permisos sectoriales pues, de medio ambiente, patrimonio, aguas. En a fin de semana, os membros do BNG de Santiago achegáronse ata a Praza de Abastos para repartir material informativo entre os composteláns. É unha iniciativa que a formación política está a levar a cabo en todas as vilas e cidades galegas de cara á campaña das eleccións xerais do 20 de novembro. O voceiro do BNG de Santiago, Rubén Cela, encabezou o reparto de material informativo que a Formación Nacionalista levou a cabo o pasado sábado na Praza de Abastos. Con esta acción, dende o Bloque Nacionalista Galego pretenden posicionarse de cara ás eleccións xerais do 20 de novembro e recordar á cidadanía a súa aposta polos servizos sociais, a pluralidade e a defensa de Galicia. Queremos facer unha campaña fundamentalmente como a que estamos facendo hoxe, a pé de rúa, e por eso escollimos esta Praza de Abastos de Santiago para comezar cun traballo que nos vai a levar a todos os barrios, a todas as parroquias de Santiago, distribuindo pois, a ilusión e a forza coa que o Bloque quere seguir representando a Galiza en Madrid e defendendo os intereses de todos os composteláns, de todos os veciños e veciñas de Santiago e de todos os galegos e das galegas. Tamén participaron neste reparto os voceiros da formación en Vedra e en Touro, o responsable comarcal do partido e tamén outros concelleiros do BNG en Santiago. E dende o Consello Comarcal de Esquerda Unida en Compostela veñen de presentar unha pregunta ao Goberno local sobre as instalacións do antigo Hospital Xeral de Galeras.
Queren saber se o Concello ten previsto levar a cabo algunha xestión para colaborar coa Universidade propietaria dos terreos na creación de algunha residencia universitaria ou de maiores, ou se pola contra se vai permitir que a zona se destine únicamente á construcción urbanística privada. Dende Esquerda Unida creen que o goberno local está a perder a oportunidade de utilizar estes terreos en beneficio da cidadanía. Como sempre, antes dos deportes, coñecemos a nosa axenda cultural para mañá martes. A Concellería de Cultura ofrécelles a Axenda Cultural. Dentro da programación de Máis Curtocircuito, que se celebra de setembro a decembro, o martes ás 8:30, no Auditorio de Galicia, proxectaranse as curtametraxes dos Premios Goya 2011. E no Teatro Principal, a compañía Producións Excéntricas presenta o seu último traballo, Oeste Solitario. A cita é ás 9. E tamén poden achegarse a da Galería Espacio 48, onde está exposta a mostra Par, de Denis Esteve. A Concellería de Cultura ofreceulles a Axenda Cultural. En os deportes, esta foi unha gran fin de semana agridoce para o fútbol sala, porque o Lobelle de Santiago encaixou o sábado en Segovia o primeiro revés da campaña. Con todos, de Tomás de Dios prefiren facer borrón e conta nova e xa preparan a conciencia o vindeiro compromiso ligueiro que se disputará mañá a partir das 9 no multiusos Fontes do Sar ante o Cartagena. Máis sorte tiveron os amantes do baloncesto, xa que o Monbus Bluesense Obradoiro conseguiu onte a primeira victoria do curso ao impoñerse ao Lagún Aro por un apretado 68-71 no primeiro partido da tempada. E Viere, con 18 puntos, foi o máximo anotador do conxunto santiagués. Pois imos xa coa previsión do tempo para Santiago e a comarca. Continuamos cunha situación de estabilidade atmosférica, de xeito que para o martes agardamos ceos totalmente despexados e temperaturas que rondarán os 25 grados de mínima. O vento será frouxo e de dirección variable toda a xornada. Para o mércores, día da Hispanidade, os ceos continuarán despexados e as temperaturas manteránse sen cambios, rondando os 26 grados de máxima e os 12 de mínima. O vento seguirá a soprar de dirección variable e frouxo. E hoxe luns despedimos este tempo das noticias botando unha ollada a algunha das actividades que tiveron lugar esta fin de semana no Centro Comercial Área Central. Coa exhibición de baile, deporte e tamén coa mostra de paxaros, marchamos. Pasen moi boa noite, recorden que mañá martes voltaremos con toda a información local a partir das 8:30 da tarde. Se lleva el 2, el 2 marca, marca la diferencia. Opticalia, dos gafas de marca por 95 euros. Con cristales incluidos. Bueno.
Se lleva el 2, el 2 marca, marca la diferencia. Opticalia, dos gafas de marca por 95 euros. Con cristales incluidos.